A tarefa do módulo 2 do curso de Drupal aparece reflexada no bloque de contidos, usuarios e roles na pestaña de autoavaliación. Esta tarefa nos pide que creemos un rol e 2 empleados. Aquí imos crear un só porque o único que habería que facer é repetir o proceso. Ben, a xestión de usuarios levase a cabo dentro da barra de administración no menú Persoas. Aquí podemos ver, se prememos nos puntos suspensivos, que podemos xestionar a lista de usuarios, os permisos dos usuarios e os roles de usuarios. A primeira parte da práctica é crear un rol. Pois imos a roles e dámoslle a engadir rol. Pídenos que creemos un rol chamado empleados. Tan sinxelo como poñer o nome e darlle a verdade. A seguinte parte da práctica consiste en crear 2 novos empleados. Ben, imos á lista, que é onde se ve a lista de usuarios, e dámoslle a engadir un usuario. O enunciado da práctica danos aí os datos. Como correo, pon empleado1@empresa.org. Moi ben. O nome do usuario sería empleado1, que xa teño por aquí. O contrasinal podedes poñer o que queirades, pero o normal é poñer sempre o mesmo porque así non nos equivocamos e son só exercicios. E logo nos di que este empleado ten que ter o rol de empleado. Poderíamos escoller o seu idioma tamén e dámoslle a crear conta. Con isto remataríamos a creación do empleado. Se volvemos aquí a persoas, volvemos á lista e xa vemos aquí o noso primeiro usuario creado. E con isto remataríamos esta práctica.